apoyando. Este venres, ás 21 a 30 horas, no Salón Teatro do Auditorio Municipal, haberá unha actuación da compañía Lagarta Lagarta titulada Casting a Comedia, dirixida por Rosa Álvarez e con actores de luxo como Ernesto Chao. A entrada ten un custe de 3,50 euros e 2 euros para estudantes. O actor Ernesto Chao e a escritora Rosa Álvarez adiantaronos unhas pinceladas desta obra. Unha obra, unha comedia, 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 tola, de... que vai sobre as probas da vida, sobre como nos enganamos todos e queremos eh facer un papel que logo um, temos que desfacer porque porque, bueno, porque te atopas con que de repente te te en eh, nos enganos que estás eh, mantendo diante de da sociedade, diante daquilo que queres conseguir por medio de poñerte unha máscara. Non quero desvelar moito máis porque é unha comedia moi de, de enredo donde todo o que parece non é. Así de claro, son uns seres perdedores, son sí, como moitos de nós, eh, débiles, tenros, xenerosos, eh, boa xente. O meu personaxe chamase Andrés e é un actor sesentón, o personaxe que ainda seguindo de casting en casting para ver se atopa a papel da súa vida, o sea, ainda non triunfou. O que si vos podo garantizar é que unha obra totalmente entolecida ten un ritmo trepidante, os actores eh, entramos en ese... e non saímos un segundo da escena, estamos os cinco ali perennemente, correndo dun lado para outro, e o que di Rosa, é un espectáculo recente, estreouse no mes de, a finais do mes de setembro, nas localidades que estivemos, como a catro días en Santiago, no Salón Teatro, colgamos o cartel de non hai localidades. Estivemos tres días no Teatro Principal de Ourense, tamén enchimos o teatro os tres días. O sea que a, a xente está respondendo moi ben a este espectáculo.